Que tal, como están? Benvidos. A falta de pechar este mes de outubro, a ocupación hoteleira en Santiago ronda o 70%, un dato positivo, segundo a Asociación Hostelería Compostela, pero iso sí avisan de que chega un inverno duro e complicado. Os datos de setembro tamén son positivos, aínda que din puideron ser mellores. A media de ocupación dos hotéis en setembro situouse preto do 78%, 2 puntos menos que no 2014, unha tendencia que mudou no caso das pensións, que aumentaron os seus usuarios en 4 puntos, cunha ocupación cercana ao 84%. En canto aos datos de outubro pendentes de pechar, as previsións son boas e rondarían nos hotéis o 71% e nas pensións o 74%. Unhas cifras que recoñecen dende Hostelería Compostela non son malas, pero o din poderían ser mellores tendo en conta que estamos ás portas da temporada baixa. Neste senso, os cálculos da asociación cara a novembro falan dunha ocupación que non chegaría ao 40%. É por iso que xa están a traballar no Santiago Etapas, que se vai celebrar o mes que ven, co obxectivo de dinamizar o sector nun mes tradicionalmente malo pro turismo. As administracións, e máis concretamente o Concello, o colectivo reclámalles máis eventos culturais de envergadura. Por certo que o vindeiro venres terá lugar unha asamblea dos asociados, na que se someterá a votación o plan de viabilidade de Hostelería Compostela tras os cambios na directiva. Mais cousas, o goberno local segue coa súa idea da participación, así que neste caso é o Departamento de Espazos Cidadáns o que pon en marcha unha enquisa para que os veciños poidan opinar sobre as necesidades de Santiago no que ten que ver con urbanismo, emprego e turismo. A idea é facelos partícipes dunha estrategia integral que será enviada a Europa e da que dependerán os fondos FEDER. O Concello ten que presentar ante a Unión Europea unha estrategia integrada de desenvolvemento urbano sostible xunto cos proxectos que poderían ser subvencionados a través dos fondos FEDER para o período 2014-2020. Neste proceso, o goberno local quere aplicar a súa máxima da participación, facendo que os veciños opinen sobre as prioridades a marcar para eses proxectos. Faino a través dunha enquisa que xa está disponible na páxina web do Concello. Está disponible na páxina web para que poda ser respondida por todos os sectores sociais. Os residentes, a xente que traballa aquí, os universitarios que fan a súa vida aquí, os empresarios, os visitantes, que podan opinar todo o mundo acerca das necesidades da nosa cidade. Nas enquisas inclúense preguntas sobre as prioridades de actuación. Santiago pode optar ata un máximo de 15 millóns de euros dos 1.000 millóns que se van repartir en total. Os resultados das enquisas marcaránlle o Concello unha folla de ruta a medio prazo sobre o que quere a cidadanía para Compostela. Son unhas 50 cuestións que se poden contestar nun cuarto de hora. Eu creo que hai preguntas como potenciación da centralidade da área urbana. Poderíamos pensar, pois a mí me gustaría que sí, que o centro este máis... Ou, digo, non, creo que é mellor descentralizar e que os barrios e os núcleos rurais teñan máis importancia. Pois entón, votaría en función deso. Todas as opinións terán que ser computadas. Está claro que o ideal sería que incluso os viaxeiros, os turistas, tamén participaran e realmente poder facer esa estrategia pois tendo en conta todas as opinións. Non pesan máis unhas que outras. As enquisas estarán na web ata o 31 de outubro. Despois, a partir do 4 de novembro, crearánse mesas de traballo por áreas que serán as que redacten esa estrategia integral. E seguimos a voltas coa ubicación da depuradora de Santiago despois de que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia tumbara o estudo de impacto ambiental da Silvouta despois dunha denuncia por parte dunha plataforma veciñal. Agora son outros veciños os que cuestionan o emprazamento do Souto. Residentes nas parroquias amienses de Quistilans e Costoia poñen en dúbida o estudo de impacto ambiental da depuradora do Souto no Concello de Santiago. Estes veciños ameazan con denunciar ese informe, aínda que no seu momento nin o Concello amiense nin a veciñanza presentou alegación ningunha a ese emprazamento, algo que sí sucedeu co primeiro lugar escollido para edar entre as parroquias de Laraño e Villestro.
O concelleiro de Espazos Cidadáns dixo que unha vez desbotada esa ubicación inicial por unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, tras un recurso da plataforma veciñal, agora toca aclarar o proxecto do Souto. Ante a posibilidade de que nos traballos previos da nova ubicación haxa problemas, o edil pide que se fagan as cousas o mellor posible, para non volver colocar o concello nunha situación de incertidume. Se hai unha denuncia de que as superficies do estudio de impacto ambiental non son correctas en canto a excavación, bueno, haberá que comprobar que eso está ben, o estudio de impacto ambiental, porque non nos gustaría seguir co procedimento hacia adiante e que dentro de 6 meses pode haber unha denuncia, ou dentro dun mes, ou o tempo que sea, pode haber unha denuncia dese estudio de impacto ambiental que non se seguiron a tramitación correcta ou que os datos que figuran no estudio de impacto ambiental non son os correctos e seguir avanzando nunha liña que faga poñer en dúbida todo o proxecto posterior e a construción da depuradora. Noutra orde de cousas, esta é a última semana do xuízo contra os pais da pequena Xunta Basterra que aparecía sen vida na noite do 21 ao 22 de setembro do 2013. Mañá presentaránse as probas documentais dun crime do que o abogado de Rosario Porto cree que os proxenitores da nena sairán absoltos. O cabelo de Xunta Basterra rexistrou consumos repetitivos de dúas substancias sedantes diferentes nos meses anteriores á súa morte e durante un período prolongado de tempo. Tamén no momento do seu falecemento estaba gravemente intoxicada e era incapaz de defenderse. Así o aseguraron os peritos que compareceron este martes no xuízo pola morte da pequena, onde, como saben, están acusados os pais adoptivos da cativa. Esta mañá o abogado da nai de Xunta confiaban que o veredicto do xurado popular sexa único tanto para Rosario Porto como para Alfonso Basterra. Gutiérrez Aranguren apuntou ademais que ese veredicto absolvería os acusados. Mañá comezará a parte da proba documental na que se ensinará aos membros do xurado diversos documentos. Educadores, pais e psicólogos teñen unha cita o 7 de novembro no Palacio de Congresos no Emociona. Trátase dun foro de educación emocional que se celebra por segunda vez en Compostela e no que estarán 10 poñentes de nivel nacional e internacional. O Palacio de Congresos acollera o vindeiro 7 de novembro Emocionados, a segunda edición do Foro de Educación Emocional e Social. O congreso vai dirixido a profesores, orientadores e pais e nais que queiran dotarse de ferramentas para mellorar a educación dos máis pequenos máis aló do abecedario ou das sumas ou as restas. Na primeira edición do foro deronse a coñecer as liñas básicas desta educación emocional e desta vez profundizarase neste campo. Ao longo dese día, 10 relatores de moita importancia e relevancia tanto nacional como internacional falaránnos cada un dun tema. O que pretendemos este ano é profundizar un pouquiño máis respecto ao programa do ano pasado, que intentaba dar a coñecer as persoas que asistiron que é a educación emocional. Este xa profundizamos un pouco máis en cada unha das competencias. A xornada contará pola mañá con poñentes da talla de Laura García Agustín, Pablo Fernández de Rocal ou Pedro Delgado. Xa pola tarde celebraránse distintos talleres máis específicos e dirixidos a pais, educadores e organizacións varias. A día de hoxe hai 800 persoas inscritas e o máximo é de 1000. O prazo remata o 3 de novembro. Ata o 27 deste mes o prezo é máis reducido e vai dende os 69 euros aos 49. Unha vez pasada esa data, o custo aumenta dende os 82 ata os 59 euros, dependendo de se fai unha inscripción individual ou en grupo. O prezo máis reducido é para familias numerosas ou persoas desempregadas. 52 semanas e un aperitivo é o título do cuarto tomo de receitas publicado polo escritor gastronómico Javier Ozores xunto con Gadis. Hoxe o autor estivo firmando exemplares desta publicación aos clientes que xuntaron tickets por valor de 250 euros. Esta promoción estará vixente ata finais de mes. Pratos tradicionais, sinxelos, elaborados con produtos de sempre, pero cun punto novidoso que lles dá personalidade. Esa é a filosofía que recolle o libro 52 semanas e un aperitivo do escritor gastronómico Javier Ozores.
Trátase xa do cuarto recetario promocionado por Gadis, que durante este mes ofrece o libro a todos os clientes que reúnan tickets por valor de 250 euros. O autor, que estivo asinando hoxe o seu novo libro no supermercado Gadis da rúa Fernando III, quixo resaltar que segue a liña dos 3 tomos anteriores e recolle unha cociña tradicional pero imaxinativa. O obxectivo é buscar novas formas de preparar os pratos de sempre que, ademais, se adapte aos máis inexpertos na cociña. Hay platos que pueden hacer hasta niños pequeños, o sea, elementales, incluso algunos platos que no hace falta ni fuego, o sea, ni horno ni nada. Hay otros platos pues, con un mínimo de conocimientos se pueden, y aparte en las recetas siempre intentamos aclarar términos. Si decimos pochar, decimos bueno, para pochar tienes que hacer esto. Javier Ozores quixo amosar neste recetario unha gastronomía moi diversa e por iso abarca non só recetas galegas, senón que experimenta tamén ca cociña catalana, leonesa ou italiana e incluso se atreve ca xaponesa. Todas estas receitas dan para facer un prato cada día da semana durante un ano e, ademais, invitan a aproveitar os produtos de tempada. Entonces, las 52 semanas están divididas en las 4 estaciones del año, primavera, verano, dando protagonismo también a los productos de época. Por ejemplo, ahora en otoño, pues recetas con higos, con nueces, etcétera, ¿no? Caza. En verano, recetas más frescas, más de verano, ensaladas, sopas frías, etcétera. Bueno, aparte de las de carne. Y en cada trimestre, pues ponemos una receta de una sopa, de una ensalada, de huevos, de 4 entrantes, 2 de pescado, 2 de carne. O sea, cada trimestre se divide como en un recetario que pueda solucionar, o sea, que tenga recetas de todo. Ademais, o libro recolle a modo de apéndice uns aperitivos moi sinxelos para preparar, dixo Javier Ozores, cando temos algunha celebración. Con isto damos xa paso a algunhas propostas para o seu tempo de lecer que lles traemos na nosa axenda cultural. Rematamos aquí o noso repaso á actualidade de Santiago. A continuación volvemos no Preguntoiro para falar desa carreira pedestre que se celebra o 25 o domingo que ven. Hoxe conversaremos con organizadores e con participantes. Volvemos agora, graciñas por atendernos.